se acercou a min e o primeiro que fixo foi pegarme un puñetazo. Traía un guante destes de coiro e me pegou un puñetazo. E acto seguido me pegou un porrazo nas pernas. E acto seguido me volveu a pegar outro puñetazo. E me empezou a decir pois, que eres un mierda, digo as palabras textuais del, falaba en español, eres un mierda, eres un acojonao, te estás cagando, te vas a acordar, en tu puta vida te vas a volver a mover pa nada, porque vas a echar aquí dos días e vas a comer mierda, porque te vas a acordar, porque tal, y pum, otro puñetazo. La pegada de carteles del PP de Ferrol terminó así, con gasto extra de grilletes y amenazas de los antidisturbios. Ya tenemos grilletes que no come todo, joder. Déjalo salir adelante, la puerta está en la calle. No sabemos si le abrieron la cabeza, pero instantes después la tiene así. Demasiada sangre para la televisión. Por supuesto, el cámara de La Sexta Noticias siguió grabando la detención. ¿Qué me jodes? Un brazo, coño. Anda. Fue el resultado de una noche de protestas de unos 300 trabajadores de Navantia. Y nada, se iba, eu seguía ali, botei cerca de... Eu estaba daquela, aquel momento estaba sangrando abundantemente pola cabeza, tiña a brecha na cabeza, xa o ollo esquerdo tapado con sangre. Eu pedía, por favor, que me chamaran un médico, que me sentía moi mareado, e el volvía a vir e volvía a decir, ni médico ni hostias. Te vas a acordar, e bum, e me soltaba outra hostia, joder. E o que máis me doía a min é que había outros compañeros por ali polo pasillo, eu miraba para eles e os tipos silbaban para arriba. Observen ahora este empujón. Un manifestante cae al suelo e sus compañeros se encaran con los antidisturbios. Enseguida descubrimos que el agredido tiene una pierna ortopédica. Esto en la calle... Foi moi duro ali dentro. E entón eu lle dixen que por favor non me pegara, que me considerara o seu pai. E ele me seguiu humillando. Pero me doía que a xente que estaba ao redor miraba para outro lado, joder. E eu sentí medo. Son tipos que dan a matar, dan a matar. Se non miran donde dan ni nada. Entón, bueno, eu... A verdad que agradezo moito a solidaridade dos compañeros e compañeras. Aquí se sabe que temos na CIGA xente moi grande, moi solidaria. Eu tamén sempre fui solidario con todos. E penso que temos un gran sindicato, un gran país e temos que defendelo. E penso que temos que defendelo contra estes que nos queren machacar. É dicir, queren meter a súa ideoloxía aquí dentro e a golpe de leña, e o que non esteña de acordo comigo é mi enemigo, e leña con él. O que pasou onte, claramente, veu a manifestarse a política que está por en marcha, a política represiva do Partido Popular, contra todas aquelas organizacións, en especial a CIGA, contestatarias, non só aos recortes, sino a este goberno que, insisto, non pretende só recortes económicos, non tamén en recortes no que son as liberdades. De feito, isto dase nun contexto no cal era un acto convocado por dous comités de empresa que o que están reclamando é ni máis ni menos o dereito ao traballo, que é un dereito constitucional, e o que se está cerciorando é un dereito tamén constitucional que é a liberdade de expresión e a liberdade de manifestación. Gustaríame recalcar que isto foi intencionadamente provocado polo alcalde do Partido Popular e polo presidente da Diputación, o señor Diego Calvo, dado que todos os que estaban no acto do Partido Popular, todas e todas que estaban no acto do Partido Popular, ademais así o recolle o propio informe que fai o director do hotel onde fixeron este acto de presentación de campaña, saliron pola porta principal e non pasou absolutamente nada. E a estes dous individuos os quitaron pola porta de atrás, sabendo que estaba a xente ali con unha cacerolada, e iso que provocou foi certa reacción. E, bueno, para ali fomos ás 11:30, nos concentramos, eran máis de 300 personas, de verdade que era bastante xente, e as pancartas iban da empresa Poligal. Entón, bueno, se gritaban, se berraban ali, o naval é fundamental,
defensa do dique, que cerrou unha comisión esta que fixaron do dique, bueno, alusións, e a favor de un prego en Poligal, bueno, se fixou ruído, e, bueno, a xente do Partido Popular pues, estaban nunha das plantas do hotel, e, bueno, de repente, pues, empezou a vir policía, entrou pa dentro do hotel, e logo despois, cando iban a salir, eran, pues, non sei, pero podían ser as 12:30 da noite, pues non saliron pola porta principal, saliron pola porta de atrás, non? Pola porta de atrás, que é moi típico que o Partido Popular que faga reunións no hotel ese, pues, sempre sale pola porta de atrás, non? Eso simboliza algo. Non se atreven, pues, a dar a cara e salir por diante de traballadores que para nada lles iban a agredir. Home, seguro que lles iban a decir, pues, que nos rouban e todos estes temas, pues, que é a verdade, non? Entón, a policía fixo un cordón, a xente saleu, pues, iba o alcalde de Ferrol, José Manuel Rei Varela, máis Diego Calvo, que é o presidente da Diputación, pues, e outra xente máis, saliron, e nese momento pues, se abuchearon, pero bueno, saliron. Naide lles fixo dano ningún. Unha vez que quitaron a esta xente, que xa nin siquiera se lle veía, estaba a nosa vista, o que fixo a policía foi dar volta e cargar indiscriminadamente contra todas e todos que estaban ali. E vese, ademais, como, habendo xente dos comités de empresa, traballadores e traballadoras, etc., foron directamente a por un dirixente da CIGA, en este caso o compañeiro Pintos, non? Esta política e estas actitudes do Partido Popular están nos levando pois a tempos que dos cais moitas veces non quixéramos falar, pero é tremendamente duro ter que decir públicamente que na comisaría foi torturado. Concretamente, pois a min me deron dous golpes. Eu preguntei por que me pegaban e dali un pouco, eu xa me vexo ali que estou xa no medio de 7 ou 8 policías e, bueno, cunha ventaxa, por menos sorte que había unha cámara de televisión ali que recolleu as tomas e, bueno, se ve que claro como foi a paliza que se deu ali, non? Entón, ali a min me tiraron ao chan, me deron coa porra na cabeza, me teño unha ferida que, ademais, se me ve, e me deron dous puntos de sutura aí, me abriron a cabeza, eu caín inconsciente, eu caín po chan, se me tiraron encima, querían me dar a volta para meterme as esposas, os grilletes, eu non podía ni moverme, empezaron a amenazar, incluso nas tomas desa televisión, non, dun canal, que además é a Sexta, pois sale a frase do policía que me quere poñer os grilletes, que me di, ou me dou a volta ou me abro a cabeza, ou che abro a cabeza, eso é o que me está dicindo, non? E, bueno, poñemos grilletes moi apretados, moito, entre dous, pois, me levan para o coche da policía celular. Cando entro dentro do coche, o primeiro que fai o policía, e antes de que eu meto o pé para dentro, xa me pecha a porta e me pilla o pé, non me parteu de puto milagro, e se acerca a min e me di, cando llegues á comisaría, te vas a acordar. Eu, outras veces me teñen detido por outras cousas, e, bueno, eu, pois, nunca, a verdade que hai anos que non me deteñen, por sorte, pero nunca cheguei á comisaría, máis ou menos, pois, tiveron un trato, bueno, máis ou menos correcto. Pero, bueno, cheguei ali á comisaría e xa me sentaron, pois, nun banco, non? Nun banco alao, nunha esquina. Esposado, a verdade que non podía mover as maus, tiña os grilletes todos apretados, e nun destes momentos que estaba ali na esquina, pois, se acercou ese policía, que me dixo que me iba a acordar ali, efectivamente, veu xunto con outro, ele xa viña sin casco, outro tiña o casco posto, por iso non, a casa non lle vin ben, pero este xa viña sin casco, se acercou a min, e o primeiro que fixo foi pegarme un puñetazo. Traía un guante destes de coiro, e me pegou un puñetazo. E acto seguido me pegou un porrazo nas pernas. E acto seguido me volveu a pegar outro puñetazo. E me empezou a decir, pois, que eres un mierda, digo as palabras textuais del, falaba en español, eres un mierda, eres un acojonao, te estás cagando, te vas a acordar, en tu puta vida te vas a volver a mover pa nada, porque vas a echar aquí 2 días e vas a comer mierda, porque te vas a acordar, porque tal, e pum, outro puñetazo. E nada, se iba, eu seguía ali, botei cerca de... Eu estaba daquel momento, estaba sangrando abundantemente pola cabeza, tiña a brecha na cabeza, xa o ollo esquerdo tapado con sangre, eu pedía, por favor, que me chamaran un médico, que me sentía moi mareado, e ele volvía a vir e volvíame a decir, ni médico ni hostias, te vas a acordar, e bum, e me soltaba outra hostia, joder.
E o que máis me doía a min é que había outros compañeros por ali polo pasillo, eu miraba para eles e os tipos silbaban para arriba. Incluso un deles, que estaba ali ao lado, e dixo, parece che ben que o teu compañero, ah, yo non vi nada. E o tipo volvía a vir a amenazarme. E seguido, me estuvo amenazando seguido. Me tuvo 3 horas ali, eu xa non sentía nin os brazos, nin as maus, e, bueno, a verdad que sentín medo, porque chegou un momento que incluso hasta lle piden perdón. Eu non sei de que lle pide perdón, pero dixenlle que me perdonara se lle fixera mal, que podía ser o meu fillo, eu teño un fillo da súa edad. E, bueno, a verdad que me emociono porque foi moi duro ali dentro. E entón eu lle dixen que por favor non me pegara, que me considerara o seu pai. E ele me seguiu humillando. Pero me doía que a xente que estaba ao redor miraba para outro lado, joder. E eu sentí medo. Eu son unha persona que normalmente non me dá nada medo. Nada, só medo pois, perder un ser querido ou un compañeiro, así, eso me dá medo. Ou ter unha enfermedade fastidiada. Pero o demais, nada. Eu estuve no mar, estuve en Gran Sol, non teño medo a nada. Pero aí me sentí medo. Tiña medo. Tiña medo sobre todo que me amenazaba con partirme os dentes, me arrimaba a porra aos dentes, eu tinha medo que me pegara na boca ou na cara e me desgraciara, joder. E nese momento é que non me podía mover. E, bueno, pasaron sobre 3 horas, nese momento os compañeiros, pois, toda a xente que estaba ali fora, pois, máis de 200 persoas se concentraron ali diante, e eu escoitaba ios falar, porque eles metíanse nunha sala, en frente miña, e eu escoitaba os falar, era un grupo de 8 ou 9, e palabras textuais, son os hijos de puta de la ciga, que se vayan a dormir, me cago en su puta madre, pero bueno, tenemos a su dirigente aquí, pues se van a joder, me cago en la madre que los parió. E claro, eu collía cada vez máis medo, dixo nada, estes, e eu sentía os compañeros fora, incluso eu sentín o compañero Manel, que portavoz comigo aquí na ciga, máis outras 2 compañeiras que, de verdad, xa se agradezo a súa solidaridade que estuveron ali, e nun momento, pois, eles intentaron entrar a saludarme e lles pegaron ali na porta tamén. E veu o noso abogado, Manolo Arias, eu sentía eu falar ali co policía e o policía o que lle decía era que nada, que iba a estar, que o policía, que o abogado, cando que lles dera o teléfono del, que cando me foran a pedir declaración, pois que o chamarían. Entón Manolo decía, bueno, pero eu sei que está ferido, eu pediría, escoitaba a Manolo, pediría que chamarades un médico. Entón ele dicía, bueno, usted tranquilo e tal, e eu berraba. E dicía, quero un médico. Pero Manolo, o abogado, non me escoitaba, porque é un pasillo bastante longo e a mí me tiñan unha esquina de todo. ¿No? Entón eu vin que se foi o abogado, vin que ao final os compañeros tamén marcharon, porque xa viñeron antidisturbios, eu xa escoitaba decir os tipos, a pelotazos os vamos a echar fuera e tal, e xa eu vin. E claro, bueno, os compañeros, pois, eu que sei, marcharían, xa eran as 3 e pico da mañá, xa era tarde, moita xente que xa tiña que entrar a traballar en Navantia, pois, ás 6 da mañá, 6 e pico, e, bueno, seguro que dixían, bueno, pois, pola mañá voltamos aquí, non? Porque, bueno, o meu abogado tamén os tranquilizou, dixo, abogado, eu dixenlle que levaran ao médico. Bueno, pois, levaronme ao médico, pero, mentras tanto, cando pedir ao médico, este policía viña xunta a min e me volvía outra vez a amenazar. Ni médico ni hostias. Te vas a acordar e tal. Tú tamén me pegaste a mí. E xe, eu a ti onde che toquei. Sí, yo tamén estou herido e tal. E pa nada, bueno, estaba máis fresco que a hostia, porque además quitar o casco e tal todo, eu víao perfectamente. E nada, que me seguía doendo? Se me seguía doendo que cada vez había máis policías ali polo pasillo e nada. Incluso algún dos policías que eu conozo de aquí de Ferrol, algún que incluso teño falado unha vez así, bueno, a toparme con él así, saludarnos e tal, pois viña tamén en plan amenaza. Que pintos desta vez non vas a salir, e este policía además me decía que me iba a facer unha denuncia que me iba a meter na cárcel por moitos anos. Porque te vou empapelar, porque te, bueno, me humillou de todas as maneiras, me sentín, bueno, como unha merda. Logo, ao final, pois, me levaron ao médico, me levaron ao centro de saúde, ao Fontela Maristani, que está aquí na Plaza de España de Ferrol, me levaron, sempre custodiado con 2 coches antidisturbios detrás, os compañeros, viñeron 5 ou 6 compañeros e compañeras ali tamén, non lles deixaron nin que falaran comigo, eles que xa pretendían preguntarme como estaba e xa os apartaban, e bueno, ali me miraron,
a doctora e máis unha ATS, e decidiron pois, poñerme dos puntos de sutura, porque sangraba abundantemente. A verdad que tuveron un trato moi bon comigo, o médico máis o ATS, porque se portaron, me limparon toda a sangre que tiña pola cara e todo, e ben. E logo pois, me levaron para lo. Quitaron as esposas e bueno, me meteron no calabozo e bueno, a verdad que no calabozo o policía que estaba ali no calabozo, sinceramente, é que fíxome revivir, porque xa estaba con unha fobia, tía medo, dixen, me vou meter no calabozo e me vou... Pero cando vi aquela persona que, polo menos, eu me dirigín a él, además, e lle dixen, joder, que os teus compañeros tal, e él deulle a cabeza e se apartou de min, dixen, ui, este polo menos xa non pensa como os outros cabrós, xa polo menos me vai custodiar pois, unha persona normal. Logo despois me dixeron que se tiña ganas de ir ao servicio, pois que chamara a xente, e chamei 3 veces, e tardaron por menos 20 minutos en vir cada vez. Dicir, se vía que tiñan preparado de fastidiarme, non? E bueno, eu salín de pola mañá, pois eu xa tiña, estaba pensando, dixo, nada, me quedan 2 días, tal como me dixo él, pero bueno, pola mañá o meu abogado seguiu insistindo, me deixaron falar co abogado un momento. A que hora foi xa? A primeira vez que falei co abogado, pois irían, home, eu ora non tiña reloj, non tiña nada, a verdade que ali estaba incomunicado, pero podían ser, ao mellor, as 10:30 da mañá, podía ser, sí, porque, sí, 10:30, porque logo tardei un pouco xa en ir para o xulgado. Fomos para o xulgado, levaronme nun furgón. Por certo, tiña que ir esposado e o policía que me leva veuse un tamín e me dixo: eu a ti non te vou esposar porque ti non mereces que te espose. Entón, fomos para onde diante do xuiz e, bueno, a verdade que teño que dicir que o xuiz boa atención hacia min, escoitoume. Eu a verdade que lle falei claramente, lle dixen todo, el pediume declaración, pero logo despois me pideu se quería denunciar alguna cosa e eu dixenllo. E el o primeiro que me dixo é se conocía a esa policía, como lle chamaban, que número de placa tiña. E tamén cando a mí me tiña ali atormentado, cando me estaba torturando, eu mirei, non tiña placa, tipo. Entón eu dixenlle, joder, polo menos tens que andar con placa. Dixe, pa que cojones queres tú la placa? E así. Entonces eu non sabía ni como se chamaba ni nada, pero bueno, físicamente o describín, o xuez díxome si o conocía, si nunha ronda o conocería, díxenlle que sí, bueno, quedoume gravada a súa cara, a verdad que non vou olvidar na vida, e me dixo que él, además dixo así, que si iso é verdad, díxen, señoría, digolle que é verdad, pero bueno, usted, iso é verdad que é unha auténtica barbaridade. Entonces, bueno, eu penso que todo estaba marcado, cos tempos, porque logo despois na denuncia, que me leu o xuez da policía, eu non vira a denuncia, a policía denuncia-me a min, e di, palabras textual, o que estaba escrito ali, que eu collín a un policía pola roupa e lle peguei un golpe no casco, coa mão. Iso foi a agresión, parece ser, a máis que poñía ali. E que había 300 persoas ali na concentración diante do mitin do PP, e que eran 300 persoas da CIGA, con pancartas da CIGA, e que eu estaba ao frente de todos. E resulta que ali estaban o comité de Navantia Ferrol, Navantia Fene, comité de Poligal, que son 9, e logo estábamos, pois, dirigentes sindicales, sindicalistas de todo tipo, políticos, de todo, xente, que estábamos protestando por eso. Que pasa? Que aí teñen unha táctica de que é de criminalizar a CIGA. A CIGA empezamos coa campaña que debemos de facer, de que o PP non pode ter maior absoluta, que ningún traballador pode votar polo PP, e apoiar as forzas que defenden o noso país e que defenden a nosa clase. Eso é o mensaxe que decimos, e iso ao Partido Popular non lle gusta. Non lle gusta, entón, claro, utiliza, en vez de ser a forza da razón, utiliza a razón da forza. E iso é así. Sinceramente, o pasei moi mal. Moi mal, porque me vin ningoneado, é dicir, nada, acojonado. Me acojonaron. Eu penso que se ahora mismo me levan a alguna comisaría por aí, xa vou acojonado no coche. E xa fun detido varias veces, eu hoxe pola tarde falaba, me ten detido a Garda Civil e todo, e o trato, bueno, que non...
Eu pensei que eran outros tempos, había outros gobernos, por eso non estaba o PP gobernando, ou polo menos non estaban estes do PP gobernando, non? Que, sinceramente, dá medo, dá medo. E logo despois, claro, estás tamén reciente de ver as tomas que hai pois, en Madrid, as tomas que hai nas manifestacións por aí, e claro, xa tes medo, ves que son tipos que dan a matar, dan a matar, se non miran donde dan ni nada. Entonces, bueno, eu a verdad que agradezo moito a solidaridade dos compañeros e compañeras. Aquí se sabe que temos na CIGA xente moi grande, moi solidaria. Eu tamén sempre fui solidario con todos. E penso que temos un gran sindicato, un gran país e temos que defendelo. E penso que temos que defendelo contra estes que nos queren machacar, eh? É dicir, queren meter a súa ideoloxía aquí dentro e a golpe de leña, eh? E o que non esteña de acordo comigo é mi enemigo, e leña con él. O propio xuiz nos manifesta que vai a facer unha investigación. Foi torturado, ademais, vexado, tanto personalmente como hacia o sindicato CIGA, explícitamente como responsable do sindicato que, non? E, bueno, aí está, calé a política, porque ahora xa somos coñecedores tamén dunhas declaracións do alcalde da Coruña que ven a decir que a sindicatos como a CIGA non podía ser de outra maneira, pois hai que aillarnos socialmente como sea, non? Isto ven a demostrar, insisto, unha vez máis, o que se nos ven en riba, e cando menos a CIGA decir claramente que nos non nos van a medentrar, e cando me refiro que se nos ven en riba, aí está seguramente xa, se o están anunciando de alguma maneira, pois a aplicar a lei antiterrorista a todo tipo de convocatorias de movilizacións, aparte de toda tipo de movida que poida existir de alguma maneira que vaya a ser reprimida, non teñen ningún reparo en manifestalo xa, e teñen claro, ademais, que todo isto pretenden que sirva de escarmento, pero todo o contrario, que están a facer que cada vez a CIGA, insisto, non nos van a amedrentar con todo isto, todo o contrario, a nosa loita polas liberdades é un obxectivo tremendamente diáfano, polas liberdades non só dos traballadores e traballadoras nos seus dereitos, sino polas liberdades democráticas e polas liberdades dentro do noso país, non?